acordou ir camiñando a casa da súa madriña. Mirade por onde foi, polo bosque enteiro. Esa é unha rá, sí, é unha rá. Salta a rá. E ese é un neno, sí, este é Antón. Polo camiño, Antón atopou unha rá. Era tan brillante que parecía que unha vaca lle había dado unha lambetada. Ca lingua. Aquí está. Antón seguiu os seus saltos adentrándose na devesa. E chegou a noite. Te da mucho miedo. Chegou a noite. O ceo cubriuse de estrelas, pero a fraga encheuse de sombras. Antón estaba perdido. As pedras miraban encapuxadas. As polas das árbores intentaban tocalos, mentres botaban xemidos que puñan a pel de galiña. Antón tivo medo. Vos non teríades medo nesa situación? Sí. Verdade? Entón el botou a correr como se tivese lume no cu.